propia María Viñals, cando proxectou o sanatorio Lluria, o concebiu como un hotel sanatorio similar aos balnearios da época. Emilia Pardo Bazán escribiu as lendas do Castelo de Sobroso desde o balneario de Mondariz Balneario, e Benito Pérez Galdós tamén foi asiduo deste balneario. Ponte Caldelas, Vila de Cruces, Catoira, Caldas de Reis, Cuntis, Ogrove e Mondariz. Alguns destes concellos non teñen hoxe un balneario en activo, pero sí que contan coa clasificación obtida no seu día de vila termal. E o máis importante, teñen recursos acuíferos catalogados con propiedades curativas. O pasado mes de xaneiro anunciábamos que desde Turismo Rías Baixas estábamos a elaborar paneis tecnolóxicos que serían instalados nas 7 vilas termais da nosa provincia. Estas termas que hai en Ponte Caldelas dan nome ao noso concello, o concello de Ponte Caldelas, e supón unha fonte de turismo importante, un turismo desestacional e, polo tanto, pois, moi próspero e moi necesario para Ponte Caldelas. Pense en Catoira porque diríamos que é un sitio importante non solamente por os temas balnearios, sino por a súa situación xeográfica. Sabe que pasan o Camiño de Santiago por aí, saben que o itinerario cultural europeo dos vikingos en España é o único sitio que figura e do Consello de Europa. Neste momento, o hotel marítimo en Cuntis pois supón un pulmón económico para o povo. Antes o decían unhas declaracións que se nota este mes que estuvo o balneario cerrado. Os visitantes que van a Caldas como feito termal poden ver dous balnearios privados, pero poden ver esta nova instalación que está prácticamente determinada e visible, e hai a maiores unha surxencia pública de moito interés e un lavadoiro público. O Grove Atoxa é un locomotor, é un tractor do turismo na comarca do Salnés, eu creo que na provincia de Pontevedra e en Galicia, e por eso estamos traballando e vamos a seguir traballando para esa diferenciación e, sobre todo, para traballar nun objetivo moi claro que é a excelencia. Eu queria falar desa vila termal que é Mondariz Balneario, onde Emilia Pardo Bazán decía que Mondariz cura os estragos do pensamento e os males da civilización, e Castelar chamaba a Compostela do enfermo. E Carlos Nietzsche decía que había dos augas no mundo, agua bendita e agua de Mondariz. E de todo isto, quer dizer que nós conseguimos o objetivo de que seamos unha referencia termal, non en Galicia, sino en Europa. Sí ou sí, ten que haber unha lei que permita a xestión, a dirección pública das aguas termais. No século XXI é inentendible que as aguas termais somente estén en manos privadas. É un erro económico, é un erro político, é un erro de futuro.